Sí? Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e moitas gracias unha semana máis por cubrir esta rolda de prensa onde vamos a dar conta, como sempre, dos asuntos tratados na mesma. Asuntos que, neste caso, trátase de 5 asuntos, non é unha rolda de prensa con moitos asuntos, pero sí con asuntos importantes ou diferentes, e que creo que contribuyen a facer pois esa idea de institución ocupada das diversas necesidades que ten a provincia. Como digo, foron 5 asuntos nos que se movilizaron prácticamente 364.000 euros e que sirven para reforzar ámbitos estratégicos para a nosa provincia, como son a seguridade e a protección das persoas, cas subvencións de protección civil, a cultura como elemento de proxección exterior e identidade provincial, neste caso o UOF, e tamén a cooperación municipal con os concellos que xa saben que forman parte dos acordos diarios das xuntas de goberno. Comezando por o primeiro dos temas, decir que hoxe se resolveu a convocatoria de subvencións destinadas ás agrupacións de voluntarios de protección civil dos concellos de menos de 50.000 habitantes, de mancomunidades e de agrupacións de concellos da provincia, cun total de 75.000 euros. Esta convocatoria permite apoiar a un total de 55 agrupacións de protección civil da provincia. Bueno, un número elevadísimo, porque tendo en conta que na provincia hai 92 concellos, que algunhas son mancomunadas e outras son agrupadas, pois chegamos todavía a máis concellos e, sin dúbida ninguna, somos a provincia que maior número de agrupacións de voluntarios de protección civil ten de Galicia. Por lo tanto, bueno, tamén somos das poucas, a Diputación de Coruña tamén otorga un sistema de axudas, pero das poucas que financian ou axudan a financiar actuacións relacionadas ca súa actividade. Aquí vai dende equipamento, vestimenta, material de emerxencias e comunicacións, seguros, gastos operativos e de funcionamento ou melloras para intervencións e rescatas. É dicir, o que pretendemos é axudar, sobre todo en gastos, a veces gastos corrientes, porque material e formación yo dá suficientemente a Xunta de Galicia. Nós non temos capacidade para darlle facer grandes investimentos en material, pero sí en eses necesarios gastos corrientes en moitos casos, desde vestimentas, telecomunicación ou propios, calquera gasto corrente. Bueno, teñen a relación dos 55 concellos beneficiados, a máxima subvención que se dá son 1.500, a maior parte das subvencións por concello son desa entidade. Falamos, por lo tanto, dunha rede de voluntariado fundamental para a seguridade e a protección da cidadanía, especialmente no rural. Eu destaco o de sempre que, bueno, frente a disensións, a problemas que hai moitas veces no ámbito das emerxencias, eu tamén quero poñer en valor o que se fai ben. E o que se fai ben é que, por exemplo, hoxe, falando de protección civil, estamos falando dunha provincia que ten a maior rede de agrupación de voluntarios de protección civil, que recibe unha atención por parte de todas as administracións e tamén por parte desta Diputación dende hai 3 anos, é a terceira convocatoria. Apoiámolos tamén na súa xuntanza anual, además destas subvencións, a xuntanza que é a máis importante de todo Galicia, que xunta entre 400, 500 persoas cada ano en algún punto da provincia, que sirve, pois eso, que sirve para unir, que sirve para axudar, e a protección civil non sustituye, por suposto, para nada as emerxencias, os equipos profesionales de emerxencias, pero sí os axuda moitísimo e si fai moitas labores de prevención e moitísimas labores de colaboración. Dende logo, saben que a especial relación que teño cas emerxencias, en particular ca protección civil, pois eu quero destacar, por iso fixemos esta aposta, quero destacar o seu traballo, por iso dentro da Diputación fixemos esta aposta para que, evidentemente, sirva ese traballo. Vamos a seguir, xa digo, reforzando esa colaboración e seguir apoiando a estas agrupacións. Yo dito un recoñecemento expreso a eses voluntarios e voluntarias que de xeito altruista prestan o seu tempo, prestan o seu servicio e merecen todo o recoñecemento por parte das administracións e concretamente neste caso por parte da Deputación.
O segundo punto do orden do día importante é o OUF, a aprobación da subvención nominativa de 250.000 euros que xa figuraba nos orzamentos para a organización do OUF 2026. Estamos diante do Festival Internacional de Cinema de Ourense, que este ano se achegará a 31 edición e que terá lugar entre os días 25 de setembro e 4 de outubro. Sin duda, o OUF tense convertido, co paso do tempo, en moito máis que unha cita cultural. É unha marca xa consolidada da nosa provincia, é un escaparate internacional para Ourense, é un proxecto cultural estratégico que sería da cidade sen unha manifestación cultural desta magnitude ante o páramo que hai por outras institucións e, por tanto, que contribuye, dende logo, a proxectar a nosa identidade, a dinamizar a actividade económica. Saben que ten un importante retorno na cidade e tamén moi importante a atraer talento creativo no audiovisual. Trátase dun festival, como todo o mundo sabe, plenamente asentado no panorama cinematográfico galego e estatal, un festival que combina cinema, formación, industria audiovisual, publicacións, encontros profesionais, concertos, exposicións e actividades para todos os públicos. É dicir, non é só cine, por suposto que é cine de moi boa calidade, senón que é moita máis actividade en torno ao cine e que cada vez esta actividade vai collendo unha maior importancia e ademais se vai estendendo todavía a máis lugares de fora da capital. Nesta edición, algunha cuestión vou apuntar, non vou eu a facer spoiler, lógicamente, do festival, pero sí vou apuntar algunhas cuestións que se me permiten desde a organización. Contará cunha sección oficial internacional, ademais dunha sección de Panorama de Galicia, dedicada ás producións galegas, e dunha programación específica de curtametraxes nacionais e internacionais. Haberá concursos como OUF na escola, no que participarán centros educativos de toda Galicia, importante, ou un certamen como é o Faíscas, dedicado á creación audiovisual express na cidade de Ourense. Pero digo que non vou a desvelar máis porque obviamente se presentarán por parte dos seus organizadores, do equipo organizador, toda esa programación ao seu debido momento. Eu que quero aclarar, eu que quero deixar perfectamente nítido é que dende a Diputación seguimos apostando, aunque algúns dubiden desta aposta, con firmeza polo UF, porque entendemos que investir en cultura é tamén investir en promoción territorial, en economía, como decimos, porque supón un importante retorno, en turismo, porque a xente ven a vernos e logo repite, e en oportunidades para a nosa provincia, sinaladamente para a nosa cidade. Ademais de que o UOU xa forma parte da identidade cultural de Ourense e queremos que siga medrando, que siga consolidándose e chegando cada día máis longe. E o último dos apartados desta Xunta de Goberno foi o destinado á cooperación municipal, que neste caso foi máis pequena que noutras ocasións. Saben que isto é cuestión de tramitación de expedientes. Bueno, foron axudas para os concellos de Paderne e para o concello de Piñor, nestes casos, actuacións pegadas ás necesidades reais dos concellos que exemplifican ese modelo de cooperación, evidentemente, que promovemos dende a Diputación. Estar ao lado dos alcaldes, das alcaldesas, axudarlles a resolver o problema e mellorar os servicios e espazos públicos dos seus municipios é fundamental se queremos seguir atraendo poboación, se queremos seguir reteñendo poboación, atraendo nova poboación nestes momentos nos que España marca máximos históricos na poboación, onde a vivenda se convirte nun problema, o primeiro problema, sin dúbida, do noso país, e onde Ourense pode ter elementos potencialidades importantes que temos que explotar para poder captar residentes, porque tamén é certo que temos por contra unha perda vegetativa importante, que se non paliamos ca chegada de novas persoas, obviamente o censo iría para baixo, cousa que non ocorre despois dos últimos 4 anos que estamos remontando, e as cifras que se van dando siguen dando esa remontada de estar a provincia xa prácticamente nos 307.000 habitantes, e por lo tanto, a pesar desa, insisto, brecha
vegetativa negativa de moitos máis falecementos que nacementos. Sin embargo, a provincia sigue ganando unha media de 1000 persoas por ano e estamos marcando xa máximos históricos recentes. E, por lo tanto, pechamos esta intervención que, como decimos, non foi das demais asuntos, pero sí con asuntos importantes como é o reforzo da seguridade, a colaboración con Protección Civil e o apoio ao seu voluntariado, a proxección da provincia no ámbito cultural a través do apoio ao OUF e, por suposto, a cooperación cos concellos, cos municipios que aquí hoxe expuxamos. Un exemplo máis de como, pois eso, semana a semana se van resolvendo asuntos, se van avanzando. Outro día era o programa de vivenda, hoxe o UF, hoxe son os voluntarios, outro día era o programa tamén de apoio aos maiores de 65 anos para obras en vivenda. En definitiva, vimos que tocamos prácticamente todos os paus, cumplimos que aquilo que nos comprometemos cando facemos as modificacións, que son produto dese diálogo e dese consenso. Pouco a pouco irán salindo todos estes aspectos que, dende logo, tendo como marco central o apoio aos concellos, que é o noso elemento fundamental, obviamente tamén chegan a outros aspectos que nos parecen importantes. Por a miña parte, isto é o que teño que decir sobre a rolda de prensa, sobre a Xunta de Goberno, e a partir de agora, como sempre, quedo a súa disposición para as preguntas que me gusten ou que teñan a ben facer. Con respecto a outro tema, teño entendido que este mércores vai haber unha reunión cos bombeiros do consorcio, non sei como está esa situación. Bueno, pois sí, vai haber unha reunión cos bombeiros do consorcio e trataremos de avanzar nas discrepancias que hai. Xa digo, para min as discrepancias son mínimas, pero, bueno, pues parece que para eles son moito máis importantes. Eu sigo dicindo que moitas das reivindicacións que se fixeron aí, que les solicitan, están atendidas. Hai algúns puntos de discrepancia que teñen incluso algúns informes xurídicos de intervención complicados de salvar, pero, bueno, nos acudimos ca mellor voluntad, como facemos sempre. Acudimos ca mellor voluntad porque a seguridade é algo esencial, pero tamén é certo que a seguridade tamén se ten que, a reivindicación se teñen que acotar as posibilidades reales. Eu insisto, non vou a repetir todo o que teño dito aquí, a que ustedes coñecen perfectamente. Se alguén ten algunha dúda, o repito, de evolución. Este mesmo día saliu ou está elaborada xa o listaxe definitivo de admitidos e excluídos para seleccionar 17 membros dos efectivos de bombeiros, aumentar 17 membros o personal do parque de bombeiros, dos parques do consorcio. Outra está a bolsa operativa, os 17 membros, xa o proceso avanzado con esa bolsa, con esa relación provisional de admitidos e excluídos, e, por tanto, logo das alegacións resolverá definitivamente señalar as fechas de exámenes, e, por tanto, vamos, creo que acorde con todo o que levamos, con que nos temos comprometido. Bueno, intentaremos, obviamente, vamos desde logo por a nosa parte, intentar solucionar que as folgas nunca son boas para ninguna parte, nin para os que as fan, evidentemente, nin para os que contra institucións que as fan, nin tampouco moito menos para o servicio. Así que a intención é avanzar, sin duda, e se podemos chegar a acordos. Con relación á romería celebrada este sábado, se falou tamén das eleccións, se falou, por exemplo, da espera de que haxa máis mulleres alcaldesas no 2027. Non sei se hai algún avance nalgún alcaldía, por exemplo, aquí na cidade de Ourense. Bueno, avances hainos, pero os avances fanse e non se comentan, non? Entonces, efectivamente, coméntase cando hai que comentar, non? O que dixen é que manteño con orgullo é que unha das obxectivos que tiña o Partido Popular, esta dirección que o encabezo do Partido Popular, era a igualdade real, traballar. Bueno, pois saben que na vida pública a presencia da muller todavía, eu creo que agora prácticamente xa non, pero, bueno, todavía é menos, un poquinho inferior a dos homes, non? A verdade é que eu
creo que o Partido Popular é un exemplo de participación de mulleres e de compañeras e sin cuotas, é dicir, as cuotas un que ten que cumprir as obrigas legais, cando faz unha lista e che impoñen un 40% ou che impoñen unha lista cremallera, como parece que vai a ser nas seguintes municipais en concellos de máis de 5.000 habitantes, pero aquí nos cumplimos de outro xeito. Por exemplo, na dirección, aparte de min, está unha vicepresidenta que é unha muller, unha secretaria xeral que é unha muller, nas vicesecretarías está unha maioría casi de mulleres e están con normalidade, e nas alcaldías temos máis da mitad das mulleres alcaldesas de Galicia, e temos en mente varias candidatas, evidentemente novas candidatas, cos cuales esperemos que teñan éxito, e esperemos, desde logo, vai haber máis candidatas mulleres, totalmente seguro, e seguro que algunhas desas van a ser alcaldesas, estou completamente seguro. E en Ourense hai moitas posibilidades de que a candidata sea unha muller, moitas. Claro, hai moitas mulleres en Ourense, pero hai moitas posibilidades. Bo día, presidente. Bo día. Falando precisamente do Concello de Ourense, de novo a xestión dos fondos que fai o Goberno Municipal volve a estar no punto de mira. Gustaríame saber cal é a opinión do Partido Popular ao respecto. Pero, perdona, Alba, de que fondos me falas? Dos europeos, dos impropios, porque aquí hai bastante lío, non? Entonces, bueno, a derradeira foi o seu partido levou no Concello un pouco esa xestión dos fondos europeos. Os fondos europeos. Que voltan a estar no ollo do huracán, parece que imos a perder de novo varios millóns. Sí, vamos, efectivamente, sí, concretamente, por aí pensaba que iba a pregunta. Bueno, obviamente, aquí hai unha situación que como diría Rosón, aquí pasou o que pasou. E o que pasou foi que se perderon fondos europeos, vale? O que pasou foi que se venderon fondos europeos e que se os números non menten, pois os 2,3 millóns da praza de abastos perdidos, que logo poden ser recuperados porque o Estado tampouco estuvo fino na reclamación e deixou caducar a reclamación, é que non sabe quen defende mellor os seus intereses. Desde logo, se volvendo para Ourense, non sempre a favor, pero case 3 millóns da prisión provincial que non chegaron, 600.000 euros da Plaza da Trinidade que se esvaeceron, case 2 millóns do comercio local que este goberno devolveu voluntariamente. Bueno, eu contrapoño, estos son feitos documentados, con expedientes, con datas, con nomes, e isto evidentemente non reflexa unha boa xestión dos fondos europeos. Eso está claro que é unha falta de planificación, é unha falta de control e é unha falta de execución, está claro. Obviamente, nun concello como Ourense, que ten un maior orzamento que esta entidade provincial, debería, e hai moitas posibilidades, xa que os Next Generation preveron moitísimos fondos para as cidades, non? Incluso hai unha queixa por parte dos alcaldes rurais ou en provincias como Ourense, onde moitísimos fondos de Next Generation van para o ámbito urbano, non van para o ámbito rural, para transformar o ámbito rural, e por lo tanto é moi importante ter esta infraestructura de captación de fondos públicos e, por suposto, unha xestión evidentemente dos mismos pulcra, unha xestión rigurosa e que fagan que se utilicen e que non se perda frente a, creo que a xente tamén debe confrontar modelos distintos de xestión de fondos. Na Diputación temos captado, teñémolo dito moitas veces, e seguimos captando fondos europeos que xustificamos e que executamos e que chegan hasta prácticamente un tercio do que é o orzamento ordinario dun ano da Diputación, prácticamente 28 millóns de euros, e nós non temos perdido fondos, senón que temos captados os últimos o da raya Xurés, non? En onde xunto ca Xunta de Galicia se captaron tamén moitísimos fondos e a Diputación concretamente prácticamente 3 millóns de euros que vai a executar. Bueno, pois eso é un pouco o que ocorre. A min a verdade é que me preocupa porque perder fondos que significa? Primeiro, ten unhas consecuencias clarísimamente económicas, é dicir, se eu perdo fondos, por exemplo, ou non executo as obras e perdo os servicios, ou, se non os xustifico, teño que poñer fondo propio.
O sea que as consecuencias económicas evidentemente supón ou renunciar a proxectos ou poñer diñeiro propio neses proxectos e deixar de, por tanto, deixar de atender outras necesidades. E sobre todo tamén creo que é unha importante perda de credibilidade de xestión. É dicir, que se tú te dedicas a xestión pública e eres primeiro, tens que ter habilidade para captar fondos europeos, primeiro, habilidade, profesionalidade, e despois, evidentemente, que estes fondos europeos sean acaídos para as necesidades do servicio, para as necesidades dos servicios que se prestan desde a administración pública correspondente, e despois, por suposto, xestionalos rigurosamente, xustificalos e non perdelos, claro. Eso, obviamente, non é bo. E os datos están aí. Tamén ao respecto, nun pleno de Diputación saiu de novo a cuestión do transporte metropolitano. Nese momento se dixo que tiña que ser o Concello de Ourense quen teña que convocar os concellos da contorna. Quería saber se despois pequena chamada de atención produciuse esa chamada, se temos data de reunión e se poderemos ter avances no metropolitano próximamente. Vamos a ver, nós desde a Diputación que aí discrepo un pouco. O que quedou o Concello, e así o fixo, foi de solicitarnos as paradas nas líneas esas as que se vai a facer a extensión, vale? Nos lo solicitou. Estamos contestando os concellos, casi todos ou parte deles xa lle contestaron, e tal, é dicir, que propuxo unhas líneas que das que finalmente parece que se vai arrancar por aí ese plan piloto, e o que había que concretar e por parte dos concellos era as paradas dentro de cada concello. Lóxicamente temos que concretar cada un dos concellos. Está remitíndose a información a Diputación por parte dos concellos, varios concellos xa remitimos esa información, e en canto tiñamos rematada, que espero que sean nos próximos días, ya pasaremos ao Concello para que dea a súa aprobación. E despois é cando entraría a cuestión de que se la aproba, teríamos as líneas, teríamos as paradas, e entón teríamos que actuar en dúas líneas. Por unha parte, a Xunta de Galicia, con eses itinerarios e con esas paradas, tería que fazer a negociación cas empresas concesionarias do transporte público, porque se verán afectadas, evidentemente, por esa extensión de líneas, e por outra parte, entre todos, teríamos que ir facendo o custe económico, elaborando o custe económico desas novas líneas. Estamos nese punto. Nese senso, tamén sabendo que está a propia concesión que non se sabe moi ben en que punto se atopa, que debería estar resolta xa, temen que unha adxudicación poida resetear este proceso de novo, ou hai compromiso de que sexa como sexa manterase o acordo? Vamos a ver, por parte do Concello, cando se elaborou esta proposta, fíxose dentro dos parámetros da actual concesión e que entraría nos pliegos da seguinte concesión, co cual non debería dificultar, evidentemente, nin debería retrasar ese feito o avance no transporte metropolitano. Buenos días, presidente. Buenos días. Non sei se chegou aos seus oídos, hai un ruxe desde vai tempo que propios militantes do Partido Popular estean a montar partido político para presentarse nas municipais. Non sei se chegou eso e se lle parece normal, se ve con inquietude o tema, se lle chegou eso aos seus oídos. O mellor non, claro. Sí. Bueno, casi todos os movimentos que se fan chegan aos oídos do presidente, lógicamente, porque para iso é presidente. Teñen moita xente que yo conte. Cando hai unhas eleccións municipais e cando hai un proceso de cambio, de dinamización, evidentemente nos partidos, pois sempre hai persoas que poden estar de acordo ou non poden estar de acordo, eso é normal. Todas as eleccións municipais hai partidos independentes, escisións, en todas, que ustedes collan as últimas, e en calquera concello, aquí en Ourense ten habido 40.000 e moitas independientes, e entonces eu creo que hai varios datos que quero poñer encima da mesa. Primeiro, hai datos obxectivos da labor desta dirección, da saúde deste partido. O último tuvemos ocasión de velo o sábado pasado. Creo que ningún partido desta provincia é capaz de facer o que fixamos nós
ca capacidade de convocatoria e capacidade que se fixo a esa romaría, en donde máis de 1000 e pico persoas estivemos ali, e realmente nun ambiente magnífico, representando a todos os concellos, e realmente cunha forza, creo que sin parangón no ámbito municipal. Poño en riba da mesa a renovación das candidaturas dos concellos, evidentemente que ahora mismo cos últimos congresos convocados chegarán a 42 das 92. Renovación de agrupacións, que en algún caso mayoritariamente das que estaban na oposición, non? E logo poño en valor o aumento de militantes, máis de 500 militantes, desde que esta dirección tomou o seu control, se fixo ca dirección e está aí. O traballo creo que é bo, e creo que ademais hai outro moito traballo que ten que se facer de maneira discreta e que vai a repercutir sin dúbida ninguna nun aumento de alcaldías para este partido da provincia. Teño moi claro que vai a ser así, e o digo con absoluta firmeza, con absoluta convicción. Evidentemente, dentro desa actividade, esa intensa actividade nun partido tan grande con miles de militantes, hai xente que obviamente comigo, co anterior presidente, sempre había xente que pode estar en discrepancia, como en calquera outra. Por lo tanto, se decide facer algo a marxen do partido, fagarase seguramente en algúns concellos, cando se tomen decisións, sobre todo en algún caso de cambio de candidato, e algúns porque simplemente contaban con o mellor seguramente seguir en algún posto que creemos que o mellor hai que darlle unha volta, porque ao mellor os resultados xa non son os acaídos, e poden haber algunhas candidaturas independentes. Eu tomo con respecto, eu non voto a nadie, eu quero sumar, eso que tiña perfectamente claro. Se alguén quere salir, que salga, desde logo non será porque o vote. Se alguén quere salir, non será porque non nos coiten. Outra cousa é que se non podíamos atender evidentemente a todas as peticións. Non me preocupa, pero si me ocupa, quero dicir, a mí non me gustan saídas, eu prefiro contar chegadas, pero bueno, tampouco me preocupan. Desde logo non van a desviar para nada o obxectivo que ten marcado a dirección, e que creo que é ben avalado pola militancia, pola maioría da militancia. Situacións individuales non as podo evitar. Tamén un pouco nesta liña, hai un caso concreto en Barbadás que creo que hai bastantes descontentos na formación popular. Quería saber tamén se, dado que o actual alcalde Xosé Carlos Valcárcel está agora como independente, se valoraría contar con unha candidaturas municipais. Bueno, vamos a ver. As discrepancias que pode haber nun grupo municipal é unha cuestión interna, obviamente, do partido, e que trataremos de resolvelas dentro do partido. Pero, dende logo, esas discrepancias non teñen nada que ver co cambio, cos problemas que tuvo o Partido Socialista ou que ten o Partido Socialista ali. Non ten absolutamente nada que ver, como saben. O sea, que nos temos a nosa agrupación en Barbadás, en donde, como en todas as familias, hai momentos mellores e momentos peores, pero non ten nada que ver co outro. Valoración sobre que podía formar Xosé Carlos parte da candidatura do Partido Popular. Mire, o Partido Popular, eu son como os entrenadores, eu falo dos xogadores que teño no meu equipo, e Xosé Carlos está nun equipo diferente, por tanto, o maior respeto, pero eu desde logo xogarei cos xogadores que teño no meu equipo, non cos que figuran no outro equipo. Que máis? Nada máis. Vale, moi ben.